Boas tardes a todas e a todos. Continuamos coas charlas do noso proxecto Vixías dos nosos ríos. Esta tarde temos a sorte de contar con Iván e Eva. Hola Iván e Eva, que tal? Boas, Boas. sí, Bueno, para que tal? que os coñezades un pouquiño máis, ambos son biólogos. Eva é doutorado da Universidade da Coruña, está especializada en flora terrestre e caracterización de comunidades vexetais e hábitat de directiva. E Iván, pola súa banda, tamén doutorado da UDC, está especializado en conservación e bioxeografía de plantas vasculares. E hoxe van estar falando da diversidade vexetal das fragas riparias da Galicia costeira. Todas as preguntas que teñades serán contestadas ao final da charla. Así que, chicos, cando queirades, podedes comezar. Bueno, pois eu primeiro quería empezar pois falando un pouquiño do concepto de fraga e do concepto de riparia, porque moitas veces falamos do que unha fraga fraga atlántica, fraga riparia. Entón, o primeiro máis básico que se pode facer é ir ás definicións dos dicionarios. Temos aquí á esquerda definicións da RAG, que curioso que fala primeiro o que podemos supoñer nós de extensión de monte polo xeral illado de difícil acceso poboado de distintas especies caucifolias. A segunda é similar, extensión de monte con moita vegetación. Pero xa vemos, por exemplo, que a cuarta é un pouquiño máis rara, que sería pedra grande enterrada que asoma a superficie. E o curioso é que se comparamos co portugués, temos casi o contrario. A primeira definición sería rocha escarpada, seguinte pedra grande de dimensión, e a cuarta sería mata cerrada. Polo que, con esta diapositiva comparativa, quería falar un pouquiño de cando pensamos fragas do Eume, fragas do Mandeo ou moitas outras fragas que hai por aí, a maioría delas, se vos fixades, están en zonas con moitísima pendente, rochosas, e ao final isto, pois, fai referencia ao termo fraga, na maioría dos casos, non sempre, a este tipo de bosques en valgada. Tamén temos outros termos similares como o termo de besa, que sería un terreo extenso poboado de árbores non moi mestas, hai diferentes definicións, e o termo riparia faría referencia ao de estar situada próxima a un río. En sí, as nosas fragas, das fragas da Directiva Hábitats, quería remarcar aquí un poquinho porque cando falamos de fraga tamén moitas veces falamos fraga como algo homoxéneo, en realidade moi heteroxéneo, e aquí entra moi ben o que sería a Directiva Hábitats, que é unha normativa da Unión Europea que busca conservar hábitats naturais e tamén especies de flora e fauna silvestres. E como vedes na imaxe ali abaixo, hai moitos tipos de hábitats dentro do que sería unha fraga. Esta Directiva Hábitats é moi importante porque ten implicacións legais. Por exemplo, a Directiva Hábitats foi a responsable de despois, ao trasladarse ás legislacións, neste caso galega, da creación das zonas de especial conservación. Na imaxe de abaixo, adaptado do IBADER, que foron os que fixeron a primeira versión das guías de hábitats de Galicia, adaptadas a Galicia. Temos aquí un exemplo do que podría ser unha fraga idealizada en Galicia. Temos nas ladeiras, neste caso, habería carballeiras, que serían eses códigos 9230, sería unha carballeira típica de carballo, normalmente o carballo común, pero tamén pode ter rebolo e outras moitas especies. E despois, na outra cara, neste caso, por exemplo, poderíamos ter un souto, que sería o 9260, que é verdade que hoxe en día hai menos cantidade de castiñeiro na costa. Despois conectaremos por qué, que sería o tema das pragas e enfermidades que houbo, e tamén os cambios de usos no solo, que son uns dos factores que máis presión fixeron neste tipo de ambientes. E tamén co tema do castiñeiro é importante resaltar que normalmente coméntase que o castiñeiro foi traído polos romanos e antes non había, pero sí que hai restos antigos previos á época romana de existencia de castiñeiro. Outra cousa que despois cos romanos expandírase e aparecese en toda Galicia.
E isto dos hábitats, aquí únicamente temos, bueno, carballeiras que serían 9230, xa vedes que todo códigos, soutos, pero tamén hai moitísimos máis tipos de bosques. E aquí, por exemplo, un moi interesante sería o 9180, pero moi interesante porque polo que representa. É un hábitat que está sobre todo ao fondo de val, en pendente, cunha posición topográfica que por estar en fondo de pendente acumula nutrientes, ten solos máis ricos e acaba sendo un bosque cunha diversidade diferente. Con isto quero xa empezar a salientar algunhas cousas que fan as fragas especiais, entre elas este tipo de diferencias topográficas fan que a diversidade que hai no fondo do val, as especies que hai non son iguais ás que hai nos cumios ou nas ladeiras. É igual que a exposición que ten cada cara do val pode afectar moitísimo a diversidade de especies que hai nesa cara en concreto. Por poñer un exemplo, o arándano en castelán, unha especie típicamente de montaña, o arándano silvestre, pero que nas zonas deste tipo de zonas moi sombrías, en pendente, pode chegar prácticamente ao nivel do mar, por exemplo, en Fragas do Mandeo. E pola contra, se vemos, por exemplo, a Cunca do Sil, Cunca do Miño, vemos que os viñedos normalmente plantanse na cara que mira ao sur, polo contrario, porque é unha cara máis soleada, máis seca e rinde máis agua. En cambio, a cara que mira ao norte, na Ribeira Sacra, por exemplo, está chea de castiñeiros. E, ademais, o hábitat que sería máis importante desde este punto de vista serían os bosques clásicos de Ribeira, que é do que máis ben va a charla, que serían estes bosques dominados por ameneiros que hai no fondo dos ríos. Aquí temos algún outro exemplo de outros tipos de fragas, de outros tipos de ambientes que hai dentro dunha fraga, porque ademais de carballeiras, pode haber zonas rochosas, con carballeiras con uces, tamén pode haber, temos na imaxe da esquerda o que sería unha abeleira que pode chegar a formar abeledos, é dicir, formacións dominadas por abeleiras, que vemos claramente por unha das súas características principais, que un tronco multicaule desde a base, porque as follas desde aquí son algo máis difíciles de ver, pero tamén temos, por exemplo, á dereita, un bosque de loureiros que dase moito nas zonas máis baixas, de máis baixa altitude, ou máis abaixo temos exemplos do que serían bosques de acibros. Vedes que tanto o bosque de acibro como o bosque de loureiro teñen moi pouquiña vegetación por debaixo, por iso de ser perennes e producir moita sombra. E, ademais, habería bidoirais, é dicir, que unha fraga pode ter moitísimos diferentes tipos de ambientes dentro. E todo que a diferencia topográfica, a luminosidade, todo o que fai iso, faina interesante que haxa especies nalgúns sitios que non poden estar fora destes ambientes. E o tema da charla tamén é as fragas, en concreto a Galiza costeira e máis térmica. Por que? Porque teñen especies, hai especies moi interesantes, moitas delas protegidas, que únicamente están neste tipo de ambientes nas zonas máis costeiras ou polo menos non tan ao interior como o sur de Lugo. É dicir, zonas que sería norte de Lugo, a meirande parte da provincia da Coruña e boa parte da provincia de Pontevedra teñen condicións que lles permiten sobrevivir a determinadas especies que fora ben porque non chove tanto no verán, ben porque as temperaturas máximas no verán son moi altas, que serían os casos dos mapas de arriba, ou ben por outro tipo de factores, por exemplo, as xeadas, que son factores tamén que afectan moito, pois poden facer que haxe algunhas especies que non hai noutros sitios. E na dereita temos unha representación moi simple tamén de que, ademais de que temos estas fragas costeiras que teñen especies moi interesantes, tamén temos certa heteroxeneidade non só
cada fraga que é un mundo, senón que as fragas do norte da Galicia costeira son diferentes das do sur. Por poñer un exemplo, temos fragas, unha fraga atlántica no sur de Galicia pode ter sobreiras, sobre todo nas zonas onde lles dá máis o sol, máis expostas con solos máis pedregosos, por isto de que o sustrato tamén é moi importante. Mentres que unha fraga atlántica no norte pode chegar a ter capudres, que é Sorbus aucuparia, que é unha especie típicamente de montaña, que vemos en Penatrevinca, en Cabeza Manzaneda, que vemos en Ancares de Nocourel, e que no norte de Galicia vimos incluso a menos de 300 metros de altitude. Porque en xeral as fragas do sur de Galicia costeiras teñen máis especies termófilas, é dicir, que lles gusta o calor. En cambio, as do norte de Galicia teñen máis especies de montaña que hai nas Nocourel, Ancares, e despois no resto de Galicia non as hai. E tamén todas estas comparten unha serie de especies que Eva falará un pouquiño máis delas, moi interesantes e que están protegidas. E agora, para seguir un pouquiño co contexto, por que tamén que cousa interesante teñen as fragas con respecto a outros tipos de bosques. Normalmente, cando falamos de fraga, tamén falamos de bosques antigos, que polas condicións que teñen de topografía e por un dosel relativamente continuo, aínda que estás a perder en algúns sitios, isto fai que teña unhas condicións dentro do bosque diferentes das condicións que hai fora do bosque. Aquí teño 4 características que son bastante relevantes para isto. Primeiro, que no fondo do val, como é obvio, dá menos o sol que fora do val. Segundo, que hai maior humidade relativa. Por qué? Porque ao haber menos insolación e ao haber árbores que tapan o sol ao fondo, a humidade relativa é maior porque é máis sombrío. Ademais, ao haber árbores, é que isto é un efecto moi curioso, non sei se estando paseando en inverno en algunha zona onde xea, vedes prados xeados, pero en cambio, ao mellor, entras nun bosque e xa non está xeado. Os bosques, sobre todo cando son tan grandes, teñen efecto de regulación térmica. Entón, este tipo de bosques tan grandes permiten que, aínda que fora do bosque haxa xeadas, dentro do bosque a temperatura incluso non chega baixo cero. E outra máis sería menor velocidade do vento, que evita a desecación. Todo isto fai, por exemplo, aquí teño un exemplo moi interesante á dereita, que sería o érbedo, o madroño en castelán, que é curioso porque esta é unha especie típicamente extendida en todo o Mediterráneo, non nas zonas hipersecas do Mediterráneo, pero sí en todo en zonas costeiras do Mediterráneo é bastante frecuente. En Galicia está presente nas zonas máis mediterráneas e na costa das Rías Baixas, e despois, a partir da Costa da Morte para arriba, esta especie prácticamente está únicamente neste tipo de fragas. Fora das fragas, das zonas onde pode medrar, de fraga carballeira con bastante rocha, non hai. E agora xa acabando co contexto e falando un pouquiño pois das presións que teñen, xa sabemos moi ben que os bosques, este tipo de bosques son moi escasos. Sabemos que houve moitísima presión no pasado. Aquí temos á esquerda unha foto aérea, unha imaxe aérea do ano 1956, que sería unha foto da desembocadura do río Mero, na provincia da Coruña, moi cerca da propia cidade. E á dereita temos a mesma foto, pero hai uns anos. Vedes que a contorna do río pode ser ver bastante ben, pero na foto máis nova, o que sería o bosque ao lado do río estendeuse. Neste caso é porque en Galicia, igual que noutros sitios, por exemplo, en Irlanda tamén pasou moito, quedaron na zona na época de máxima xente no rural, quedaron moi pouquiños bosques e sobre todo ben conservados.
Isto para os bosques, obviamente, para as especies forestais un problema, non así para as especies de zonas abertas, como de matogueiras ou de pradeiras, que están agora retrocedendo, pero en cambio estas especies forestais desapareceron. Entón, algunhas delas bastante relevantes. Entón, claro, agora, co abandono rural nalgúns sitios estáse recuperando. Aquí temos unha foto de fragas do Eume, tamén do mesmo sitio, do 56 e na actualidade vedes que nas zonas de fraga que por ser zona moi en pendente, envalgada, pode sobrevivir o bosque e sobreviviu ata a actualidade en moitos sitios, xa falaremos despois do tema dos eucaliptos. Vemos que este tipo de bosques que conserváronse moito máis tempo, conservan algunhas especies que non están presentes noutros bosques. Ainda que hoxe en día, ao mellor, vemos os dous, obviamente Fragas de Eume non sería un exemplo, pero vemos dous bosques e ao mellor externamente non podemos dicir que un está mellor conservado que outro, pero moitas veces pasa de accedes á foto de 56, ves que xa había bosque e atopaste algunhas especies que indican precisamente iso de bosque antigo. En cambio, non pasa nunha fraga similar máis nova, esas especies desaparecen, porque os bosques tardan moito tempo a recuperarse. Entón, de afeccións, por exemplo, incendios que estamos a vivir, pois son dos medios que máis tardan en recuperarse. Outras presións, o problema que acontece, sobre todo agora neste tipo de fragas que quedaron, aínda que sempre houbo algo de presión humana, de talas, nunca chegou a ser tan grande como para deforestar todo. Agora, algunhas delas estánse ver a plantar eucaliptos. Entón, esas fragas que quedaban moi ben conservadas están peligrando por culpa do tema do eucalipto, de cambios de uso no solo. E tamén outras presións que puxen aquí, que serían enfermedades de nova xeración, moitas delas, pero algunhas xa levan bastante tempo. Por exemplo, a Phytophthora alni, que é un fungo que afecta ao mineiro. En Irlanda, por exemplo, en prácticamente toda Europa teñen outra que afecta ao freixo. Aquí temos abaixo a mispiña do castiñeiro, que é bastante coñecida. É dicir, unha serie de plagas que incluso algunhas delas, hai outra que afecta ao loureiro que está en Estados Unidos, por exemplo. A grafiose do olmo sería outra, que é bastante coñecido, que hai olmos que teñen que cortar porque infectase da grafiose. Moitas pragas que acaban afectando a composición do noso bosque. E incluso aquí, ao mellor, hoxe en día non pode parecer tan relevante, pero, por exemplo, en Estados Unidos, a principios cando chegou ali enfermedades como a tinta do castiñeiro, o chancro do castiñeiro, que a priori que acabaron en parte cos bosques tamén, con moitos soutos que había na costa de Galicia, ali é que acabaron prácticamente con todos os castiñeiros. E bosques de castiñeiros naturais que había ali desapareceron. E agora quería continuar con algunhas especies características das fragas atlánticas riparias. Esta foto en concreto sería unha foto da zona de Fragas do Eume, onde podedes ver un exemplo pois dunha fraga atlántica con bastante pendente tamén, que ten especies protegidas. O estrato arbóreo deste tipo de ambiente, sobre todo cando está cerca do río, ou a árbore clásica, sería o ameneiro, Alnus lusitánica, que para identificalo, xa vedes que a maioría das árbores son de folla caduca. En este caso, todas as grandes árbores de aquí son de follas caducas. Temos o ameneiro, que ten follas, se caracteriza por ter follas cun contorno que se chama orbicular, é dicir, algo circular, pero aserrado, tirando sobre todo a parte do ápice da folla. E ademais un peciolo, que sería a unión da folla coa rama, algo longo. Esas serían como as características do ameneiro. O ameneiro tamén é unha especie interesante porque é unha especie que, como vive en ambientes
onde hai auga e onde hai auga os microorganismos crean, bueno, hai diferentes rutas metabólicas, son zonas que poden ter pouco falta de nitróxeno ás veces, entón teñen asociacións simbióticas con bacterias fixadoras de nitróxeno. As dúas seguintes árbores serían freixos, os dous freixos que temos en Galicia, tamén hai híbridos, que serían o Fraxinus excelsior, que sería como o freixo máis europeo, e o Fraxinus angustifolia, que sería como o freixo máis mediterráneo. Abaixo tedes un mapa non actualizado do que sería a distribución do freixo europeo e o freixo mediterráneo, ou tamén chamado freixa en algúns sitios. E vedes que o freixo que está en amarelo abunda máis no que é no norte de Galicia, aínda que tamén hai unha cita que non está aquí, pero que chega ao Miño, pero abunda máis no norte de Galicia. En cambio, o freixo ou freixa mediterráneo é máis común no sur de Galicia. E aquí conectamos outra vez co tema de que os bosques do norte de Galicia son un pouquiño diferentes aos bosques do sur de Galicia. O freixo tamén ten de interesante que a mellor característica para diferencialos é o que está resaltado aí na imaxe, que serían as xemas de crecemento, porque un freixo moi característico que ten follas compostas, é dicir, unha folla que ten moitas subdivisións opostas, que sería o que vemos sobre todo na foto do Fraxinus angustifolia, unha follas opostas que en realidade son todo é unha única folla, pero o máis característico para diferenciar entre os dous sería a xema, a cor da xema. No caso do excelsior é negra, e no angustifolia pode ser entre marrón clara, normalmente é marrón bastante clara. O ameneiro está na primeira liña do río, o freixo normalmente está un pouquiño máis para atrás, aínda así hai ríos onde, nas zonas xemas mediterráneas de Galicia, que teñen outra diversidade, onde serían bosques de ribeira de freixo, por exemplo, de Fraxinus angustifolia. E despois temos os máis típicos, os que todo o mundo recoñece pola folla, que serían os carballos. Temos Quercus robur á esquerda e Quercus petrea á dereita. Esta é outra cousa interesante outra vez, que o carballo típico é o robur, que como característica básica non ten un peciolo moi curto e ten unhas pequenas orelliñas na inserción da folla co peciolo. En cambio, petrea, que sería a da dereita, é un carballo que vedes que ten un peciolo máis longo e non ten esas orelliñas na inserción da folla co peciolo. Tamén teñen características en canto a longitude do pedúnculo das landras. É interesante tamén porque o robur é unha especie que está por toda Galicia, pero petrea non. O petrea máis ben de montaña, e nestas fragas ao norte da provincia da Coruña, norte da provincia de Lugo, pode aparecer, sobre todo naquelas fragas ben conservadas. A seguinte, seguindo coas especies arbóreas, esta é moi interesante, o Ulmus glabra. Antes falamos da grafiose do olmo, que fai que moitos olmos en cidades teñan que cortarse. Esos normalmente son Ulmus minor, que é unha especie tamén da Península Ibérica, pero o olmo máis común nos ríos aquí é o glabra, que é o olmo de montaña. Esta é unha especie moi interesante tamén porque no que sería en Galicia está máis ben en bosques ben conservados e en Valgada. Está en toda Galicia, pero é verdade que na costa máis rara vela e cando se ve normalmente cun bosque ben conservado, que sería o olmo de montaña. É moi característico dos olmos é o tema, como vedes aí na imaxe, da simetría da folla. Que hai unha parte da folla que nace máis cerca do peciolo que a parte contraria. Vese moi ben no olmo. Tamén é dentado, e no caso do de montaña pode ter uns dentes asimétricos moi marcados, que non se ven tanto na imaxe. Temos aí tamén o castiñeiro, pero entendo que esta é unha especie que tamén todo o mundo sabe
sabe identificar. A seguinte aquí tamén moi importante neste tipo de ambientes sería a abeleira ou Corylus avellana, que é unha especie que vedes que pode chegar a confundir co olmo, pero a diferencia del, a abeleira a folla tende a ser simétrica e ademais a forma da serradura, xa podes ver as dúas fotos, a esquerda o olmo, a dereita a abeleira é diferente e o tacto é moito máis suave no caso da abeleira. E ademais, a abeleira produce abelas, que tamén é outra característica. E a forma de crecemento. A abeleira sempre produce tronco multicable. Cando outras especies producen este tipo de tronco multicable, que é un tronco que na base saen varias ramas, é normalmente por talas no pasado, que é algo que casi nalgúns bosques é máis común ver iso que ver un árbore que medra recta, pero normalmente son por talas no pasado, porque estes bosques, en que parezan prístinos, son bosques que tiveron talas, que tiveron lumes algunhas veces. Aquí temos representacións tamén dos carballos, tipos de carballos que hai, porque a outro máis sería bastante común o rebolo ou cerquiño, que sería o pirenaica, que sería o que está representado na figura 7, que é un carballo coa folla pelosa. É un carballo que vedes co peciolo longo, coa folla pelosa e cos lóbulos, é dicir, as entradas das follas moi marcadas. Sería típico do rebolo, ou cerquiño ou cerqueiro, porque estas árbores teñen un montón de nomes. Seguindo co estrato arbóreo, pero xa mesturando un pouco co arbustivo, porque a diferencia entre un arbusto ou un árbol, hai especies que poden ser ás veces máis ben arbusto, ás veces máis ben árbore, temos pois máis especies destas que poden estar neste tipo de fragas, algunhas máis comuns que outras, obviamente. A primeira, o salgueiro típico, hai moitas especies de salgueiro en Galicia, pero o 90 e pico % dos que están en ambientes naturais son este Salix atrocinerea, que é unha especie que de característica por debaixo ten uns pelos avermellados moi característicos. E seguindo xa, máis ben tirando arbustos, temos aquí Crategus monogyna e Pyrus cordata. Pyrus, que se vos sona, se vos familiar, sería pereira brava, Pyrus cordata, e Crategus monogyna. Estas dúas son rosáceas, é dicir, xa vedes as flores que son parecidas ás cerdeiras, son porque son parientes deste tipo de árbores que producen froito, como as cerdeiras, os pexegos, os amorodos incluso, pero bueno, aí non se parecen tanto. Este tipo de arbustos son arbustos que poden aparecer fora do bosque, pero tamén son bastante formando orlas, é dicir, masas espiñentas, pero tamén poden aparecer dentro do bosque. O seguinte que teríamos, os sabugueiros, Sambucus nigra, que é outro arbusto, máis ben arbusto, de follas compostas. Este aparece máis ben en zonas dentro dos bosques, é moi raro, e aparece máis ben en claros de bosques e zonas con moito nutriente, porque aquí tamén quería remarcar que hai especies que necesitan un determinado óptimo para medrar. Entón, por exemplo, mentres que o teixo que temos abaixo á esquerda é moitísimo máis escaso nos bosques de Galicia, o sabugueiro, que non necesita unhas condicións tan especiais, pode aparecer en moitos ambientes, ás veces bordes de camiño, en moitos tipos de ambientes. O teixo temos marcado en vermello abaixo, é unha especie das poucas coníferas autóctonas que temos en Galicia. En Galicia teríamos o teixo, que é característico, ainda plántase bastante nas cidades, que é característico as follas linear aplanadas que ten, e as árbores femia producen estes pseudofruitos, porque non son froitos, vermellos que chan moito a atención, que serían
o arilo que se chama, que sería a parte vermella, sería a única parte que non é tóxica do teixo, porque o teixo é moi tóxico. Xa ten pasado de xente que morre por comer accidentalmente teixo. O teixo é moi curioso porque é unha especie tamén rarísima nos bosques de Galicia. Hai algún teixedal, pero moi escaso, mesturado moitas veces con outras árbores, que formen masas puras é moi difícil, pero no norte de Galicia hai algún bosque onde ten teixo e tamén outra especie claramente indicadora de que un bosque de boa calidade, pero no sur de Galicia xa non aparece de forma silvestre. E xa para rematar esta sección de estrato arbóreo arbustivo, temos 3 especies perennes, ou ademais do teixo, pero 3 especies de plantas con flor perennes, o loureiro, Laurus nobilis, o acibro, Ilex aquifolium, e o érbedo, Arbutus unedo, que son 3 especies que ao ser perennes poden producir, cando medran formando bosques, poden alterar bastante a composición típica dun bosque caducifolio e producir, como comentaba antes, de bosques con moi pouco sotobosque. O loureiro xa entendo que a maioría de xente aquí sabe identificalo, as follas, o cheiro das follas é moi identificativo. E como curiosidade, o loureiro deu nome a unha familia de plantas tropicais que é onde estaría o aguacate, e chámanse lauráceas porque a primeira en ser descrita foi o loureiro, e o loureiro é a única laurácea de Europa, pero como describiuse en Europa, pois quedaron todas lauráceas. E o acibro todo o mundo xa pode recoñecer bastante ben polas follas espiñentas, polos froitos vermellos. E o érbedo que comentaba antes é unha especie tamén bastante característica por esas flores que ten en forma de campá, e producir flores e froitos a vez, que se vedes ali que ten flores e froitos a vez, porque tarda un ano desde que produza a flor o froito, polo tanto, solápanse o período de floración e o de fructificación. E xa para rematar a miña parte, quería ensinarvos este teixo, que sería dunha fraga do norte de Galicia, e que vexades, sobre todo na foto da dereita, vexe bastante ben, que está queimado. Este é curioso porque unha fraga bastante ben conservada, pero xa vedes ata onde chegou a acción humana, bueno, ou non necesariamente humana, pero ata onde chegaron os incendios, moitos destes bosques eran pastoreados, é dicir, o bosque foi un hábitat que en Galicia tendía a regresión, e hai especies que incluso hoxe en día moi pouca xente coñece e non están presentes en Galicia, que houbo no pasado, sabémolo por rexistros fósiles, pero non quedaron. Por exemplo, o carpe sería unha especie que únicamente en España está nos Pirineos e non está no resto de España, pero en cambio sabese que houbo na ría de Vigo hai rexistros polínicos de que houbo carpe e habería máis carpe en máis sitios, pero desapareceu completamente. E agora quería darlle paso a Eva. Ben. Vale, moi ben. Pois eu vou continuar agora coa presentación. Iván xa explicou o estrato arbóreo, un pouco o estrato arbustivo, e eu vou a seguir falando agora do estrato arbustivo máis baixiño. Moi ben. Vale, pois dentro deste estrato arbustivo máis baixiño, pois temos aquí unha representación e comezarei falando da erica arbórea, ou a uz branca. A erica arbórea é un breixo e un auz que pode alcanzar un aporte bastante importante, pode chegar a medir 2 metros, 3, aínda é bastante grande, ten esas características flores que teñen da familia ericácea, que son urceoladas, é dicir, en forma como de pota, pero algo un poquinho máis abertas que as típicas.
É unha planta interesante porque, bueno, por varias razóns. Unha principal razón que é bastante interesante porque é unha planta que rebrota moi facilmente, tanto se queima como se corta, polo que favorece a regeneración do bosque. E despois tamén interesante porque nos indica cousas do bosque. É unha especie que a súa presenza de arbustos no bosque, deste tipo de arbustos que tamén aparecen como erica arbórea en zonas máis abertas, porque a erica arbórea pode aparecer en matogueiras, non nos quere dicir que o bosque este mal conservado, non pode aparecer a erica arbórea de maneira dispersa no bosque, sobre todo nesas zonas máis abertas do bosque. Pero tamén pode estar indicando que se abriu o bosque por algunha razón, tanto por efecto humano como por efecto natural, que hai unha árbore, ou simplemente que está na parte máis aberta do bosque. Outra especie interesante da mesma familia que temos aquí é o Vaccinium myrtillus, é dicir, o arándano. É tamén unha ericácea, este sí que ten as flores típicas desta familia, orceoladas, con pétalos fusionados, pero ten as follas máis grandes, redondeadiñas, dentadas, é unha planta máis baixa, que pode alcanzar pois un medio metro como moito. E, ademais, non aparece nas zonas do bosque tan aberto, senón máis pechado. Está indicando a súa presenza que hai máis penumbra no bosque. Outra especie interesante no estrato arbustivo é o Frangula alnus, que é o Vaccinium, tamén é unha especie que soe aparecer máis dentro do estrato máis pechado e teñen esas follas arredondadiñas, lanceoladas, con ese peciolo vermello e dá esos froitos negros que son tóxicos. Tamén, unha especie arbustiva non de non moito, ainda pode chegar a medir metros, pero tampouco é de moito porte. E, por último, dentro das arbustivas, pois os teño aquí postos, pois varias xestas. As xestas tamén son unha especie arbustiva típica de matogueira, pero pode aparecer dentro do bosque, pois de maneira illada, nas zonas máis abertas, un pouco como a erica. Eu aquí os sinalo 3 especies de xestas, o Citisus multiflorus, que ten a flor branca, e o Citisus scoparius e os Triatus, que teñen as flores amarelas. Para diferencialas, o mellor, pois os poño aquí, a legume, que no Scoparius, a legume, os pelos, están pola zona da accisión, pola zona que se abre, en cambio os Triatus recubren todo o froito. Moi ben. Agora pasamos ao estrato lianoide, esas plantiñas que trepan por as árbores, cubren o suelo, e que son moi importantes tamén que dan tamén unha súa estructura á fraga. A primeira, que todos coñecemos, pois é a Hedera hibernica, que xa coñecemos que tapiza o bosque, tamén pode chegar a ter un tronco bastante importante que se ancla a outros troncos ou outras superficies. E ten esa folla tan característica, picuda, e que dura. Despois temos tamén a Lonicera periclineum, que ten esas follas, ten esa flor, ou chamada comúnmente chuchamel, que ten esas flores tan características que recenden, que atrae a moitos polinizadores, e ten esas follas características que son opostas. Despois, abaixo, temos a Dioscorea communis, que é unha especie máis termófila xa, ten esas follas en forma de corazón, produce unhas flores pequeniñas, verdosas, branquecinas, e tanto a Dioscorea communis como a Lonicera periclineum teñen dúas características que poden aparecer en espazos máis abertos que a Hedera, por exemplo, e que ademais perden as súas follas durante o inverno. A Hedera tamén pode chegar a Hedera non, vou seguir falando. Outra especie termófila que temos aquí é a rubia peregrina, que ten esas follas
dispostas en verticilos e son unhas follas que teñen como uns ganchiños que se pegan a todo, que se chama peregrina. Esa é unha estrategia que ten a rubia peregrina para a súa dispersión, pegarse ao pelo dos animais ou aos nosos pantalóns para dispersarse. Despois, por último, dentro das lianoides, temos o rubus, a silva. A silva, igual, a silva normalmente nestes bosques non soe perder a súa folla, pero nas zonas máis frías sí que pode perder a súa folla durante o inverno. O rubus é unha rosácea que produce as moras, é moi característica tamén das nosas fragas. A presenza de rubus non quere dicir que, porque ás veces podemos chegar a pensar que a presenza de rubus indica que o bosque está alterado, non sempre non ten por que indicar iso. É verdad que nas zonas do bosque onde se volve, hai máis penumbra, onde se pecha máis, tende a desaparecer o rubus, ou a ver, mellor dito, en menor densidade rubus, pero a súa presenza non quere dicir que o bosque este mal conservado. Porque, por exemplo, se depende que tipo de sustratos se desenvolva o bosque, poden, por exemplo, se un bosque se desenvolve en un sustrato non tan granito, non? Senón, por exemplo, en esquistos que se tenden máis a desfacer, a ter un sustrato que se desfai máis, pois tende máis a xerar zonas abertas, entón hai máis rubus, pero iso non quere dicir que o bosque este máis conservado, é a naturaleza dese sustrato que xera este tipo de bosques. Moi ben. E agora imos a pasar ao estrato herbáceo. Moi ben, dentro do estrato herbáceo imos empezar polas plantas con flores, os fanerófitos. A primeira fanerófito que os mostro aquí é un Phalodes nítida, que é unha voraxinácea. As voraxináceas caracterízanse por ter esas flores azuis. Hai outro Phalodes, que é un Phalodes nicoralis, que é de duna, que temos aquí en Galicia, unha especie ameazada, está no catálogo. Pois de bosque temos o Phalodes nítida, que en xeral son plantas que teñen un indumento, non teñen uns pelillos por as súas follas. Ao lado temos o Chrysosplenium oppositifolium, que é unha planta da familia das saxífragas, que logo veremos unha saxífraga, que temos aquí nesta diapositiva, e que se caracteriza por ter as follas opostas, ten follas opostas e crasas. É unha planta interesante porque sempre medra asociada a regatos, a cursos de auga de baixa intensidade ou afluencias de auga que teña a fraga, non? Así como o Phalodes nítida pode crecer a diferentes alturas na fraga, non é tan exquisita para iso, o Chrysosplenium gustalle máis as zonas con auga. Ao seu lado temos outra especie, a Oxalis acetosella, que ten esas follas que parece un trevo, con 3 lóbulos, son follas que se pechan durante a noite, e característica a súa flor branca con esas nerviacións. En Galicia temos, desgraciadamente, outro Oxalis pescaprae, que é unha especie de Sudáfrica que é invasora, que haina en espazos abertos. Ten as flores amarelas, é unha planta de máis porte. Ao lado do Oxalis temos a Circaea lutetiana, que, como podedes ver aí, ten esas follas puntiagudas, a mellor verticilos hai 4 follas. Ten unha flor que aí non se ve, que teña unha fluorescencia peludita, con flores brancas. Esta é unha especie curiosa porque nos está indicando algo do suelo. Esta especie medra en suelos éutrofos, é dicir, con nutrientes. E tamén é común en suelos neutros, algo basófilos, no Courel, por exemplo, común en zonas onde se acumulan nutrientes, non? Ao lado da Circaea temos as euforbias, que son plantas que producen látex. Poño 2 especies, a Euphorbia amygdaloides e a dulcis, moi comuns nos bosques. O característico das euforbias é esa inflorescencia umbeliforme, como as apiáceas, que se chama, esa disposición das flores se chama ciatio, e contén
unha glándula, que aquí nesta foto non se ve moi ben, que con as glándulas nectaríferas que atraen a moitos insectos. Moi ben, aquí abaixo, pasamos aquí abaixo, pero outra planta interesante das fragas, que é o Hipericum adrosaemum, que é un Hipericum grande, é unha planta famosa porque se utiliza tamén nos ramos de San Xoán, ten esas flores amarelas, esas follas opostas, é común en suelos, nas zonas con suelos ben desenvolvidos das fragas. Ao seu lado, outra planta común, é máis un pouco máis rara, máis rara que o Hipericum, pero haina bastante en fragas do Eume, terras do Mandeo, o Melites miresophyllum, que é unha labiada, é da familia das mentas. Ten unha flor bastante grande, unha planta peludita, flor branca, co labelo vermello. Ao carón dela temos unha plantiña que é o Ranunculus ficaria, é unha ranunculácea con flores amarelas, pétalos alongados e ten unhas flores en forma de corazón, unhas follas en forma de corazón moi característica. Hai outros ranúnculos de fraga, este en concreto florece temprano, finais de inverno, principios de primavera, pero hai outros ranúnculos de fraga como, por exemplo, os ranúnculos tuberosos, que ten a folla máis dividida e moi pelosa. Ao seu lado, outra especie nemoral que florece tamén moi cedo é a anémone nemorosa, que, como podes ver aí, ten unha flor grande, branca. En Galicia, a anémone nemorosa é común nas fragas do norte, centro, está bastante ben distribuída, pero cara ao sur de Galicia temos outra anémone, que é a anémone trifolia, como o seu nome indica, a súa folla ten 3 lóbulos. É moi parecida, caracterízase por ter anteras brancas e esa folla entre os lóbulos. Pero é unha especie non tan nemoral como a anémone nemorosa. Esta pode vivir tamén hasta pode vivir en matogueiras. E por último, temos a pariente do Chrysosplenium, que é a Saxifraga sphatularis. A Saxifraga sphatularis é unha planta moi nemoral, de zonas húmidas, pode crecer tanto no suelo do propio bosque como en pedras, e ten esas follas crasas en forma de espátula tan características e dentadiñas. Hai outra especie de saxífraga nas fragas que se chama a Saxifraga lepismigena, que ten unha folla máis non ten forma de espátula, é unha folla que parece máis unha laminilla, é lanceolada, unha folla lanceolada con moitos pelos. É algo máis termófila, aguanta máis a temperatura. Iso non é tan nemoral como as Saxifraga sphatularis. Moi ben, seguindo coas plantas con flor de fraga, temos outra planta, esta o Melampirum pratense, que é unha escrafulariácea de flores amarelas, que nos indica que a fraga aparecen fragas máis altas, máis frescas. A seu lado, temos o Lycopus europaeus, que é unha especie moi eutrófa que soe aparecer en zonas de desembocadura dos ríos, zonas máis abertas. E ao lado do Lycopus temos dúas asteráceas. A primeira asterácea é o Senecio bayonensis, que é unha asterácea de gran porte. Caracterízase por ter unhas follas bastante grandes, é unha planta grande, pois pode medir medio metro, tranquilamente pode medir. É unha planta que lle gustan moito os suelos profundos e, ademais, é moi boa para o substrato e para a diversidade da fraga, porque fai interaccións co microbiota, enriquece o substrato, digamos. Ao lado do Senecio bayonensis tenemos a Lapsana communis, que é unha outra asterácea de flores amarelas, que ten esas follas dentadas tan características. Utilizábase, os romanos a utilizaban para facer ensaladas. Abaixo, de flor rosita pequena, temos o Geranium robertianum, que é tamén outra especie nemoral, característica pois as flores rosas, anteras laranxas e unha folla moi dividida.
É verdad que o geranium pode aparecer en zonas máis abertas, non é de zonas tan pechadas, pode aparecer en zonas, por exemplo, no límite, nas lindes do bosque pode tamén aparecer. A seu lado de flor rosa tamén temos unha silene, a silene dioica pode decir porque esta especie ten machos e femias, de flores rosas. Esta tamén é unha especie que non é exclusiva de dentro da fraga, só vai aparecer preto dos recatos dentro da fraga, pero tamén pode aparecer en zonas húmidas, en zonas de prebosque e fora da mesma fraga. Pasamos a outra especie con flores violetas que é a Viola palustris. A Viola palustris, bueno, en fragas temos Viola palustris e Viola ribiniana. Son parecidas, as dúas teñen a folla corazonada e teñen, bueno, é unha violeta. Ao outro lado temos a Aquilegia vulgaris, que esta é unha ranunculácea, como antes que falei, o ranunculus ficaria, pero esta de flor violeta, grande, e que soe aparecer máis que dentro do bosque, soe aparecer entrando no bosque, nas zonas máis abertas do bosque, pero tamén con certa humidade. Por último, desta diapositiva temos a Ulluga piramidalis, que é o talamiácea con esa característica inflorescencia piramidal e con esas brácteas que vemos na inflorescencia que temos por aquí. Moi ben, agora pasamos a ver algunhas especies que non teñen unha flor tan chamativa, pero tamén son moi importantes na fraga. Por un lado temos os cárex. Os cárex, vou destacar o cárex péndula, que é unha planta grande, pode medir ata 1,80 m. Os cárex son ciperáceas, que se caracterizan por non ter perianto, é dicir, non ter pétalos, teñen unha estrutura ten unha estrutura floral moi reducida, que se reduce a unhas glumillas e a un utrículo, e chamo a atención do cárex péndula, moi característico das ribeiras dos ríos, e que ten esa inflorescencia, bueno, en realidade ten esa estrutura floral formada por varias inflorescencias. As máis verdes son as femininas, e esta que está no ápice é a masculina. Aquí teño outro cárex, o reuteriana, que ten unha inflorescencia no que no ápice ten a masculina e aquí abaixo a feminina. Á esquerda temos unha xuncácea, que é a lúzula silvática. A lúzula silvática, pois as lúzulas en xeral se caracterizan por ter unhas follas que teñen moitos pelos, teñen pelos no límite da folla. E por último, desta diapositiva, os destaco o Brachypodium silvaticum, que esta é unha poácea, unha gramínea, que ten esa inflorescencia tan moi densa, con unhas aristas grandes, e forma estas macollas, con unhas follas tamén moi grandes e moi típica. É verdade que o Brachypodium silvático pode aparecer en un rango amplio de situaciones, tanto en zonas máis nemorales como máis abertas. Moi ben, dentro do estrato herbáceo, agora imos hablar de monocotiledóneas bonitas, digamos, porque teñen unha flor que a xente lle soe gustar, que é rechamante e bonita. Arriba temos os narcisos, estes 3 narcisos son endémicos da Península Ibérica, pero teñen diferente óptimo ecolóxico, non? O Narcissus minor e máis de fragas do norte e fragas máis frías. O Narcissus cyclaminius é máis de fragas máis caro ao sur de Galicia, un poquinho máis termófilo. E o Narcissus triandus é de zonas máis abertas, pode haberlo dentro da fraga como fora, tamén en fogueiras, e ten unha distribución bastante máis amplia. Abaixo deles temos o Hyacintoides non scripta, coas súas flores violetas. Hai outro Hyacintoides que o paibai, que ten a inflorescencia máis recta. Ao seu lado temos o Polygonatum odoratum, outra especie moi típica de fraga, de ambientes nemorais, que, a característica por parte desas flores, que son en forma de campás, unhas campanillas, ten esas follas lobuladas, con uns nervios moi marcados. E aquí temos, por último, dentro destas desta diapositiva, temos 2 monocotiledóneas máis, que son o Ornithogalum pyrenaicum, que ten unha inflorescencia grande, está en bosques máis altos tamén, non só en bosques
máis de costa, ten unha inflorescencia grande con flores amarelas, e ao seu lado temos o Ruscus aculeatus. O Ruscus aculeatus é unha monocotiledónea que ao revés destas outras que perden a súa parte aérea durante inverno e verán, dependendo. Este non, permanece coa súa parte aérea todo o ano e se caracteriza por ter unha planta pinchuda, que en realidade o que vemos aquí non son follas, son talos aplanados, que chaman cladodios, onde saen as flores, que vemos aquí un resto dunha flor, e o froito. Bueno, aquí é un mapa, un exemplo da distribución, un pouco antigo, pero bueno, da distribución destes dos narcisos, en amarelo o narciso Minus ou especie asturiensis e en vermello o ciclamine, que comentei antes a súa distribución. Moi ben. Agora pasamos a ver unhas plantas herbáceas dentro do bosque, que moi típicas tamén de bosque, pero que forman unha comunidade que se chama megaforbio. Megaforbio quere dicir plantas con follas grandes. En xeral, pois temos estas que temos aquí, que son o Heracleon esfondilium, que ten unha folla grande, non tan dividida como a Angélica silvestre ou o Charophyllum hirsutum, pero grande, pode chegar a medir máis de 1,5 metros esta planta. É unha planta tóxica como as demais apiáceas, como a Angélica silvestre e o Charophyllum hirsutum, pero esta é como curiosidade, a parecer moitos insectos que se achegan ás súas flores, pois quedan un pouco embebidos desa toxicidade e están así como un pouco mareados, non? Curiosa. Vale. Outras especies máis interesantes dentro das plantas de megaforbio dos bosques, pois son a valeriana pirenaica e a Dinostylis pirenaica. Como podes ver, son moi parecidos, pois son dúas especies que son de dúas familias que non teñen nada que ver. Unha é das familias das valerianas, valerianáceas, e outra é unha composta. Como podedes ver, aquí houve unha converxencia evolutiva bestial para competir polo mesmo recurso e no mesmo sitio, posiblemente polos mesmos polinizadores. Para diferenciar as dúas, pois os digo que o Adenostylis soe ter as follas máis grandes, a dentición destas follas é máis irregular que a da valeriana pirenaica e despois hai que fixarse nas flores. As flores da valeriana pirenaica son típicas flores con pétalos lobulados das valerianas. En cambio, a Adenostylis ten a flor máis típica de unha asterácea, non é porque máis ben unha flor tubular, pero é máis tira máis das asteráceas. Moi ben, e aquí para rematar as especies de megaforbio, pois temos o Eupatorium cannabinum, que ten unha flor algo parecida ás outras, pero unha planta con follas lobuladas, moito máis pequeniña, que non cabe, non hai confusión coas anteriores, e os allos, o Allium ursinum e Allium victorialis, que temos aquí. Moi ben. Por último, dentro do estrato herbáceo, pois temos aquí unha recopilación de pteridófitos. Os fieitos son un grupo moi importante dentro do bosque, porque son un grupo de plantas moi vencelladas a ambientes nemorais, debido a que para completar o seu ciclo vital precisan uns ambientes de penumbra e moita humidade. Xa sabemos que isto que vemos é solamente unha parte do ciclo, hai outra parte do ciclo. Esta parte do ciclo que vemos é o esporófito que produce esporas, a outra parte do ciclo é o gametófito que precisa para a fecundación, que precisa eses ambientes moi húmidos. Pois son moi boas indicadoras de boa calidade do bosque. Entre elas, pois aquí teño unhas cantas para destacar. Pois destaco os Dryopteris. Os Dryopteris como Dryopteris affinis, coñecido por fieito macho, son un fieito bastante grande, con folla lanceolada, dividida 2 veces, e que produce as súas esporas en soros en forma de ril. Outra especie do mesmo xénero é o Dryopteris dilatata, que como podemos ver a diferencia entre os dous é que é moito máis dividido e ten a fronda en xeral, que chamamos as follas dos fieitos, máis triangular. Outras especies interesantes dentro dos fieitos son os Asplenium. Aquí podemos ver o Asplenium onopteris, que ten unha folla máis brillante, porque ten unha capa de ceras, que o fai máis resistente á sequía. En cambio,
é unha fronda moi dividida, en cambio os Plenium scolopendricum, que xa de forma máis nemoral, ten unha folla fusionada, unha fronda fusionada, e esta especie, bueno, pues destaco que tamén soe aparecer en ambientes máis éutrofos, con máis nutrintes, con pH máis neutro moitas veces. Despois tamén destaco, dentro dos fieitos, o fieito femia. O fieito femia chamase femia non é porque sexa a femia deste, é porque é outra especie, que é a Tyrium filis femina, que chamase femia porque ten unha fronda máis delicada, non ten casi páleas, que son unhas estruturas que recubren, que hai por aquí, unhas estruturas que recubren os raquis do fieito, que son como pelitos, bueno, escamas, máis ben, e os soros son lineais. Destaco tamén aos Munda regalis, que é un fieito moi característico pola división das súas pinas, é un fieito moi grande, que supera 1,5 metros, e se caracteriza por, en vez de producir as esporas en estruturas que aparezcan debaixo da fronda, produce como unha especie de inflorescencia. E as súas esporas son clorófilas, é dicir, son verdes, producen clorofila, ao revés que todos os demais que teño aquí citados. Outra especie interesante en fragas pois é o Polypodium vulgare. Esta sí que é unha especie moi extendida, que pode crecer en diferentes ambientes, aguanta moi ben a sequedade, e o Polypodium vulgare, hai outras especies de Polypodium en Galicia, pero o vulgare caracteriza por ter esa fronda alongada, e os soros son redondiños e amarelos. Despois, para rematar esta diapositiva, temos aquí dúas especies da mesma familia, as Blecknáceas, que son a Vulguardia radicans e o Strutopteris spicans. O Strutopteris spicans é bastante máis pequeno que a Vulguardia pode ter unha fronda de 2 metros, máis, 2 metros polo menos. E o Strutopteris spicans ten unha característica que ten frondas dimórficas, a que produce esporas é máis fina e máis recta para dispersar mellor as esporas. En cambio, a Vulguardia radicans, as frondas que produce as esporas é moi parecida á fronda normal. E ademais se reproduce por unhas yemas no ápice da folla. Moi ben, agora imos pasar ao estrato muscinal. Aquí imos ver musgos e hepáticas, que son tamén moi características das fragas, porque xa sabemos que os musgos e as hepáticas son plantas non vasculares, non teñen sistema vascular de transporte de sustancias polo seu corpo, e tampouco teñen unha especialización en tallo, en follas, tallo e raíces, senón iso lles fai moi dependentes dos sistemas acuáticos. Precisan estar pegadas ao substrato para facilitar o intercambio de sustancias ao largo de todo o seu corpo. E, polo tanto, non lle chamamos folla, tallo e raíz, lle chamamos filidio, caulidio e ristidio. Moi ben, por apuntar outra cosa máis, as hepáticas, diferenciar entre hepáticas e musgo, as hepáticas pois soen ter unha simetría dorsiventral, é dicir, son planas, e os rizoides son unicelulares. Os musgos en xeral teñen unha simetría radial e os rizoides pois son pluricelulares. Aquí vemos unhas cantas hepáticas interesantes de fraga, como por exemplo son a Bazzania trilobata, que se caracteriza, pois moitas veces ter esos filidios dentados orientados cara abaixo e dividirse en forma de Y. Se divide o seu corpo en forma de Y. Outra a Jungermania, que ten os filidios anclados, abrazando ao seu caulidio e dan esa forma espiralada. Pois temos as escapanias, que se caracterizan, por exemplo, a escapania nemorea, que se caracteriza por presentar esas yemitas que vemos aí en forma oscura no seu filidio. Pois temos as plagioquilas, que son, aquí non se ve moi ben, pois son moi dentadas, e a inserción deses filidios é oblicua. Abaixo temos a Trichocolea tomentela, que é moi é unha hepática que ti cando a ves parece de terciopelo, porque o seu talo ten moitísimos filamentos, é moi filamentosa, é moi característica do bosque, aparece moitas veces asociada ás urxencias de auga. E,
E por destacar unha máis desta diapositiva, destaco as fulanias. As fulanias teñen esos filidios imbrincados, dá un aspecto máis duro, máis coriáceo, e debaixo desos filidios teñen moi característicos unhos lóbulos. En Galicia temos a Fulania tamaristi e a Fulania dilatata, e despois, recentemente, Manuel Pimentel, profesor da Universidade da Coruña, descubriu no 2020 unha nova Fulania para Galicia, que é a Terinify, que é na Serra da Capelada, en Landoi. En toda a Península Ibérica, os rexistros que había eran Cádiz, e como o seu nome indica, a Fulania Terinify, outro sitio que hai é en Canarias. Moi ben, aquí, para comentar algunha hepática máis, pois temos a Lofocolea, que tamén é moi dentada, a Frosombronia, que é onduladiña, a Purela, que é pequeniña e tamén así brincada, e abaixo, pois temos unhas hepáticas, das que chamamos hepáticas talosas, porque teñen un corpo aplanado en forma de lámina e máis grosso, como o Colocephalum conicum, a Lurania cruceata ou a Pelia epífila. Moi ben, agora pasamos aos musgos. Dentro dos musgos, pois, bueno, temos unha gran variedade de musgos en Galicia, xa que somos moi afortunados. Entre eles, pois, temos, por exemplo, este musgo que é a Juqueria lucens, que parece unha hepática, que é característica dos filidios, que parecen, a verdade, que confunden con unha hepática. Ao seu lado temos o Rhizomium punctatum, que ten esas follas redondiñas, con ese nervio central tan marcado, que é moi característico. O Plagionium undulatum, con ese talo alongado, con filidios en forma como de espátula, en forma de lámina onduladita. Despois temos o Tudium tamaristinum, que é moi común nas fragas. Este aparece tanto sobre o suelo, como pode subir a pedras, máis raramente, sobre todo, aparece tapizando o suelo. É moi común. É moi característico por ter ese talo tan dividido. Ao seu lado temos o Hypnum, tamén moi característico, máis compacto. Aí temos o Hypnum medrando sobre cortiza. Temos tamén os Physidens, que tamén son uns musgos bastante planos. Entre eles podemos destacar un Physidens tamén, que é o Physidens polyphyllum, que é máis grande, un Physidens bastante grande, que aparece asociado ao cauce moitas veces. E os Leucobrium. En Galicia temos dos Leucobrium, o Juniperioides e o Glaucum. Os dous poden aparecer en Glaucum, en bosque. O máis común é o Juniperioides, o Juniperioidum é máis común en bosques, e o Glaucum tamén hai en fragas, pero pode aparecer tamén en turberas. A diferencia entre os dous é que o Juniperoideum, basicamente, o filidio, a terminación no ápice é máis abrupta que o Glaucum. Algún musguiño máis para comentar, por exemplo, dos musgos que son grandes, é o Thamnobrium alopecurum e o Rhytiadelphus esquarosus. Os Rhytiadelphus esquarosus se caracterizan por ter este caulidio vermello. E o Thamnobrium alopecurum, aquí non se ve moi ben na foto, pero parece tamén un arbolillo. Ten un caulidio bastante longo e a partir dun punto empezan a salirlle as ramitas. E outras especies interesantes de fraga son o Polytrichum, os Polytrichums, que teñen ese aspecto tan dentado, o Rhacomitrium, ou, por exemplo, o Cyclodicium latevirens, que é unha especie vulnerable. En Galicia, ata fai pouco, soamente coñecíase unha poboación en fragas do Eume, pero Manuel Pimentel, profesor da Universidade da Coruña, descubriu outro en fragas do Mandeo, que é unha moi boa noticia para a especie. E xa para rematar os musgos, pois comento estes tres máis. O Plagiotecium undulatum, que ten o seu corpo é alongado e clariño, e despois temos ao outro lado os Fontinalis, que en Galicia hai dúas especies, o Antipirética, que é moi común, e o Esquamosa, que está catalogado como vulnerable. É unha especie, o Antipirética ten unha amplitude ecolóxica máis grande, o Esquamosa está máis restringido a fragas estos son os Fontinalis, viven metidos na auga, metidos no curso do río.
ou escuamosa, gustalle máis as augas ácidas e baixas en nutrientes. Vamos, que en Galicia hai poucas citas del, pero podería estar en moitas fragas seguramente. Moi ben, e para rematar, os vou falar un pouco de algunhas plantas que viven metidas na auga, aparte dos fontinalis, pois, por exemplo, como o enante crocata. O enante crocata é unha especie que lle gustan bastante os nutrientes, bastante eutrófa, unha piácea, tamén tóxica, que a súa raíz se utilizaba para tontar tamén aos peixes para pescalos, e vive metido na auga moitas veces, como podemos ver neste río. Non só aparecer nas fragas máis pechadas, pero sí nas fragas que teñen un río con bastante envergadura, pois pode aparecer no medio do río medrando nas rochas. Ao seu lado temos a lisma planta acuática, que este é máis raro, máis raro dentro da fraga, fora non. Aparece máis ben en charcas ou en zonas un pouco abertas de remansos de ríos. E xa para rematar, pois vou comentaros pois dúas especies máis. O Isoetos fluitans, que é un fieito, están no grupo dos fieitos, curioso por ese tipo de follas que ten, graminoides, que vive en ríos con certo caudal e con augas moi limpas. É un fieito heterosporio, é dicir, produce esporas masculinas e femeninas e as produce nestos bulbitos que ten aquí abaixo, que se chaman micrósporas masculinas, macrósporas. Para identificalo, os isoetes, a verdade que son un pouco complicados de identificar, porque tens que coller un e mirar como son esas macrósporas. Ao lado do Isoetes fluitans tenemos o Iris pseudacorus, que é un pouco o contrario. Este vive en zonas de augas máis calmas e máis eutrófas, tolera máis a cantidade de nutrientes na auga e se caracteriza por esas grandes follas aplanadas típicas das monocotiledonias e esa flor grande amarela. E hasta aquí a presentación. Espero que vos haxa gustado. Vou quitala e volver aquí. Moi ben, chicos, gustou un montón. A verdade é que todos os tips que dichedes en cada unha das plantas que vimos parecenme de moitísima axuda, porque, por exemplo, a min é algo que me custa bastante, con todo isto que contachedes agora, a verdade é que vai axudar un montón. Temos algunhas tiñas, así que vou nas ir lendo, vale? Vale. Que pasen. Vale, dende Brexa, dinos, tamén nos gustaría saber se coñecedes algún país ou rexión da que poidamos replicar algún plan que sea un bon modelo a seguir. Creo que debe estar unida a algunha outra parte dunha pregunta, este non debe ser así. Eu aconsellaría, porque o País Vasco, por exemplo. O País Vasco lévanos bastante a dianteira en temas de conservación, e máis eles, nos seus espazos naturais, xa están aplicando as medidas de protección, conservación, que nós aínda estamos facendo os plans de protección. Entón, eu penso, e ademais soen facelo, soen facer traballos bastante interesantes e vos, por menos por os que vin eu, e creo que sería un bo sitio para coller apuntes deles. Vamos, un bo exemplo a seguir. Sí, eu penso que sí. Creo que hai algunha máis. Despois vou eu coas miñas que teño varias apuntadas. Pimentel, dende YouTube, pregúntanos: hola a todos, moitas grazas, Iván e Eva, e dúas preguntas. A primeira é sobre as fragas do Mandeo. Vos que coñecedes os mapas antigos, mirastes algunha vez a evolución das fragas arredor de Chelo? Sí que vin, a min encantan os mapas, os dous. Sí que vin a evolución das fragas da zona das fragas do Mandeo. Xusto na zona de Chelo, a fraga expandiuse. É verdade que a base de
a zona forestal, digamos, a base de eucaliptos en parte, que non contaría, pero sí que hai certa expansión da fraga desde o 56. Pero na zona onde hai os fitos protegidos, onde hai a goutguarda que comentou Eva, onde hai outras especies como Vandesbosquia, Hymenophyllum, e outras especies xusto nesa zona, aí sí que había fraga antigamente e mantense esa fraga. Xusto na zona onde está as especies de maior interese desde o punto de vista da conservación. Normalmente onde hai especies top, digamos, que son moi nemorais, que precisan as condicións de estabilidade, de humidade, de penumbra durante moito tempo, aí son esas fragas antigas e están esas especies. E a outra que tiña para vos, a segunda é sobre indicadores. As fragas ás veces son moi pequenas e aínda así poden ter especies interesantes. Habería algunha especie ou especies indicadoras de calidade ambiental? Moi interesante. Con respecto á primeira, sí, ás veces son moi pequenas e incluso ás veces son fragas que en parte pode que estean aumentando ou incluso que non sexan moi pechadas. Por exemplo, pasa no caso da capelada, é unha zona onde os fieitos protegidos de bosque é a mellor zona para velos, é unha zona onde a goutguarda, que é unha especie que comentou ela antes, está incluso zonas fora da fraga, pero porque ten unhas condicións microclimáticas moi boas, de moitísima humidade, está no norte de Galicia, na zona onde o nordés sopra no verán e produce néboas e choiva, mentres que no resto, prácticamente no resto de Galicia, produce tempo moi seco e máis probabilidade de incendios. Entón, con respecto a fragas pequenas, se teñen as condicións climáticas e, sobre todo, se conserváronse no tempo, poden quedar. E algún exemplo de especies de que indiquen boa calidade de hábitat estaría todos estes fieitos protegidos, a goutguardia, especies do xénero de reptiles. Hymenophyllum, que son os fieitos membranosos, por exemplo, a Crucita macrocarpa, por exemplo. Bueno, e outras especies, o Xenencio bayonensis tamén indica que é unha fraga bastante boa. Tamén estaría aí o tema do olmo que comentamos antes, o teixo que comentamos antes. Despois el líques, sempre se comenta o valle pulmonero e que o lique é moi grande, que é verde cando está húmido e marrón cando está seco, é outro indicador. En xeral, si hai diferentes indicadores, vamos, para saber se unha fraga está ben conservada ou non. Ou se está recuperando, se pode ver como se vai recuperando esas especies. E relacionando un pouco con isto, nos no noso proxecto utilizamos un índice, que é o índice do bosque de Ribeira, para poder caracterizalo e ver se está en bo ou mal estado de conservación. Pensades que ese índice, que, bueno, está sacado dun artigo científico que está máis ben feito para a zona mediterránea da nosa península, é aplicable aquí? Tedes algunha recomendación que sexa máis aplicable aquí? Quizás tedes vos algún índice que estades preparando? Eu deste índice fai uns anos probara facer unha adaptación, pero fixen con flora, o modifiquei, o fixen con flora e adaptado a estas fragas, porque non, as fragas de aquí non son iguais. As que hai en Cataluña soden ter máis especies, e fixen unha adaptación dese índice con especies indicadoras. Teño a adaptación aí, a fixen con Jaime Fagúndez, e sí, eu penso que habería que facer unha adaptación, incluso pulir máis a adaptación que fixen eu, con máis fragas, porque eu a fixen en base ao Garcés, pero claro, tampouco de presentación de máis tipos de fragas, pero sí poderíase facer, incluso completar máis, claro, fixen unha adaptación, pero diría completar ese índice con unha parte porque quedase nos corto, claro, moitas veces eu noto especies de flora, sí. Que obviamente é algo que non está feito para a nosa zona de estudo, entón, ás veces, para facer esa caracterización, aínda que pode sacar o seu estado máis ou menos vendo o que hai, entendendo como son os nosos bosques de Ribeira aquí, pois pode quedar, bueno, un pouquiño cojo. Sí. Vale, hai máis preguntas para vos? Vale, José Castro di: podedes dar a vosa opinión sobre a Alnus lusitánica glutinosa en Galicia? Vale, o tema do ameneiro é bastante conflictivo.
porque o ameneiro, o Alnus lusitanica como tal, antes era todo Alnus rutinosa, pero o Alnus lusitanica describiuse, creo que no 2017, en base a xenética e tamén morfoloxía. Hai un estudo novo que saiu este ano, creo que a principios de ano, por aí, que rebate un pouco a parte morfolóxica e di que sí que hai certas diferencias, pero casi non son visibles, son difíciles de ver. Entón quedaría como a parte xenética. máis ben tamén a parte das diferencias cromosómicas. E a parte morfolóxica sí que pode chegar a distinguirse, pero é bastante difícil. Entón, bueno, en Galicia sería todo Alnus lusitanica, pero é verdade que a descripción original que daban no artigo de como diferencialos non sirve. Haría que ver a nova e non é moi boa. Pero porque non hai grandes diferencias entre as dúas. Moi ben. Creo que hai algunha máis. Vale, Roy dende YouTube di cales poden ser as especies nativas máis perxudicadas por invasoras como a Crocosmia, Crocosmiflora ou a Travescantia? Porque atopamos moitas nos nosos ríos, a verdade. Home, a Travescantia, toda especie de pouco porte, por exemplo, moitas hepáticas e moitos musgos, e os Hymenophyllums máis pequenos, os Hymenophyllums, por exemplo, o Hymenophyllum tumbrigense e o Hymenophyllum wilsonic son os dous Hymenophyllums que temos aquí, eses poderían verse afectados pola Travescantia facilmente. A Crocosmia penso que pode desplazar a bastantes plantas bulbosas, como pode ser, por exemplo, son os hallos, os narcisos, que están protegidos, os hiacintoides, todas esas bulbosas. Eu penso que esos son os que máis van a... Bueno, os que máis perden habendo estas especies invasoras aquí. Eu añadiría a pregunta que hai máis todavía, que, por exemplo, o Dicium gardnerianum é outra que vai ser terrible tamén, e xa está empezando a aparecer, e hai máis. O Dicium, claro, porque ten un gran porte, sustituye a moitas especies xa cun tamaño máis grande, máis arbustivas. Por exemplo, o fieito arbóreo máis grande, o único fieito arbóreo que hai en Europa, que é a Curcita macrocarpa, podería verse desplazada facilmente por o Dicium. Si, a verdade é que nos ríos estamos vendo manchiñas pequenas de Dicium e se levan o camiño que ten a Crocosmia ou a Travescantia, entre outras, vai ser terrible. Sí, porque ademais para quitar o Dicium é fastidiado, porque o Dicium ten un pedazo de rizoma subterráneo. Sí, é moi difícil. O sea, que unha planta pequena intentábamos quitar, bueno, e a quitamos, Iván e máis eu nos costou bastante. Sí, o esforzo que hai que facer. Sí. Non hai nada como ver. Pois, na illa capital das Azores, Google Maps, sitio aleatorio, e a maior parte das veces está o Dicium. Entón, directamente, non hai máis que decir. Xa. Poderíase facer un plan de prevención, ou mellor. Sí. Poderíase facer moitas cousas. Eu creo que co Dicium ainda estaríamos a piques a tempo de tal, pero cada vez peor, claro. Sí, non se pode esperar. Quedannos 2 preguntiñas máis. Dende YouTube preguntan, recomendades algún recurso para identificar ou estudar os briófitos? Claro, bibliografía de Galicia non hai moita. Eu vou recomendar un libro que aí me recomendou que é un Manuel, que é o libro de briófitos das Illas Británicas e Irlanda, que está moi ben, ten a maior parte das especies que temos aquí, e ademais é moi didáctico, porque ten moitos debuxos e axuda moito, ten unha clave especializada tamén. Eu creo que ademais é pequeno, podes levar contigo. E bueno, aínda que sexa das Illas Británicas, hai moitas especies que se repiten aquí en Galicia. Sobre todo as atlánticas, explicando máis as atlánticas que son... Sí. Moi ben. E a última pregunta. Que fragas pensades que teñen unha maior urxencia de recuperación? Claro, o tema é, claro, recuperación, eu primeiro centrareme en conservación,
Digo, porque está, claro, o tema de que hai moitas fragas con moitas especies protegidas ou tamén, aínda que non sexan protegidas de interese, que non están en zonas CEC, que non están en zonas de especial conservación, que non teñen ningún tipo de protección e que en calquera momento poden meter eucalipto, como ninguén vai por aí porque non hai camiños, pois pasa e tal. Entón, primeiro eu diría conservar as que hai e o recuperar, pois en xeral eu diría que as máis en Valgada e tal son as que teñen máis posibilidades de ter máis cousas interesantes desde o punto de vista de especies protegidas. Sí. Relacionando un pouco con isto tamén, vou vos facer unha pregunta así un pouco máis peliaguda. Que pensades da normativa que temos actualmente relacionada coa conservación das fragas dos bosques de ribeira? Parecevos que fai por conservalos ou non? Porque temos moitas preguntas alrededor disto, entón por algo serán. Claro, que a normativa é un papel, eu penso que falta levar a acción. Non se leva a acción, se deixa medrar as plantacións de eucalipto, por exemplo, un exemplo claro, moi rotundo, é na Capelada. Na Capelada, no rego que ten a maior número de especies de fieitos protegidos e amenazados, deixase medrar eucalipto nelas. Iso é... iso que está en CEC, esa... Non hai medidas, non hai nada, nin hai un plan para... Penso que non hai nin sequera un plan para avisar a xente que é propietaria desas zonas para que saiba o que ten aí. Claro, porque a xente da zona non ten por que saber que hai, e ademais as zonas de especial conservación ás veces nos ríos son uns metros ao lado de cada río, entón para arriba en teoría non afecta, obviamente si afecta, porque as microcondicións que crean a fraga son... Iso pasa, pero xa non só cos bosques, con moitos tipos de hábitats que cando queres meterte a protexer, por exemplo, a Xunta que pode ter pois determinado poder para poder legislar en zonas CEC, pois non se pode porque solamente en caso dos bosques pois é unha fileira de árbores e ao mellor a chicha está fora desa fileira de árbores e habería que aumentar o CEC. E xa aproveitando aquí, bueno, xa que é o tema de fragas ameazadas, tamén quería falar de matogueiras, brañas ameazadas, porque son ambientes onde hoxe en día xa o de cortar un bosque para plantar eucalipto vese mal, e hai xente que lle dá un pouco de reparo, hai xente que non, que dá igual e tal, pero hai xente que lle dá un pouco de reparo, quitando o tema da moratoria, que bueno, que en Brañas, en cambio, como son ambientes que, son zonas así pantanosas que non interesan moito, están desaparecendo moitísimas últimamente, non? Claro, e a braña ten a súa importancia, sobre todo, por exemplo, as brañas de cabeceira, onde nacen moitos ríos, pois ten moita importancia que haxa unha braña aí que filtra a auga, que mantén esa auga en unhas condicións boas para que despois, cando chega máis abaixo ao bosque de ribeira, pois esa auga chega en boas condicións grazas a esa braña, porque senón outras especies tampouco poden estar. Empezan a aumentar especies máis éutrofas, que lle gustan máis a neutrofilia e desplazan as especies de bosque máis pristino. Xusto falábamos diso onte con Pelayo, que as brañas son unha parte dos ríos moi olvidada e que están sufrindo moitísimas presións tamén pola nosa parte. E que aquí, por exemplo, xe te pode dicir moi ben Pedro Galán, que leva 40 anos ou máis facendo seguimento de anfibios en brañas de Coruña ata Carranota casi, e máis para baixo, que desapareceron un montón. Todas esas brañas que tiñan a súa función purificadora de augas dos ríos que nacen elas ou das cuncas periféricas desapareceron e agora hai eucaliptal ou plantacións de millo. Si, cambiaron a eucaliptal, plantacións de millo ou cosas así, ou co abandono rural pasaron a ser salgueirais, bosques pantanosos, de braña bosque pantanoso. Claro, porque aumentou o número de que o tema é que, claro, para as especies de bosque pantanoso ben, para as especies de braña, mal. Están desaparecendo moitas. Moi ben, estou apuntando, perdonade. Jova, pois foi moi interesante. Non temos máis preguntas, así que imos finalizar a charla aquí.
darvos as grazas por dedicarnos este ratiño de vendres, que vendres a falar disto. E grazas a todos e a todas as que estades na casa véndonos. Vémonos. Chao. Chao. Thank you.